Congreso, congreso presentase como é habitual, eso sí si que non é nada novedoso, son dous, dous relatorios, un deles centrado fundamentalmente en facer unha avaliación de, da situación política, económica, social e laboral, e, e cales son as perspectivas para os próximos 4 anos, e que é o que temos que facer, que tipo de, de, de acción sindical temos que seguir a manter como, como organización, como CIGA, que nos entendemos que vai no camiño da que viñemos mantendo nestes últimos 4 anos que foi de un confronto claro contra as políticas promovidas por parte do goberno español, da xunta de Galiza e por parte da propia Unión Europea eh, porque entendemos que este tipo de políticas non só non están feitas para axudarnos a sair da crisis, Senón que son políticas que están pensadas fundamentalmente en afundar no modelo de capitalismo neoliberal e de favorecer os intereses da, da, da oligarquía financiera. Non? Entón, bueno, pois aí nesa Nese no relatorio de acción sindical o que facemos é facer unha avaliación precisamente de de destas de políticas, do papel que ten xogado a Unión Europea en todo en todo isto, do do papel que está xogando o Partido Popular como forza de goberno tanto no no estado español como na Xunta na Xunta de Galiza e do do enormemente negativas que que están a ser unhas políticas que cun claro contido elitista e que están ademais a, a, a cargar as consecuencias da crisis precisamente nos sectores máis desfavorecidos da, da, da sociedade. Non? Hai unha, hai unha un relatorio de acción sindical ou de organización, no que facemos é recoller fundamentalmente os cambios organizativos que, que temos que facer para preparar o sindicato e facer unha ferramenta moito máis útil para a clase traballadora galega ante a, a situación económica e laboral tan difícil na que estamos, na que estamos a padecer. Non? Entón, nese sentido, pois avalíase un pouco o papel dos organismos, como están a funcionar, a necesidade de mellorar e regularizar o que é o funcionamento dos, das estruturas da CIGA a todos os níveis. E para poder levar adiante todos estes cambios de, de metodoloxía e de aproximación ainda maior aos centros de traballo, pois é fundamental tamén o, o, o cambio na maneira de traballar por parte dos liberados e liberadas, o de manter un contacto moi directo e moi regularizado tamén cos nosos delegados e delegadas sindicais na nas empresas porque son os que despois axudan a transmitir o que son as nosas alternativas e os que recollen a problemática de seus propios eh centros, a necesidade de dar unha resposta común como siga a toda esa problemática que poida aparecer tanto nas empresas como nas por parte das medidas que se tome o goberno, é dicir, que aquí si nos como as medidas ou que está, se está a padecer hoxe nos centros de traballo, pois afecta nos a todos como clase, polo tanto, como organización representativa desa, desa clase que a CIGA, pois ten que responder solidariamente a toda esa problemática, é dicir, que, bueno, un pouco todo isto avalíase no, no Congreso, e ademais é unha avaliación na que afortunadamente hai bastante homoxeneidade hoxe dentro da ciga, non? Que ten moito que ver bueno, pois pues que ao longo destes anos de confronto ca con crisis pois eh, fomos unificando os nosos posicionamentos de todas as sensibilidades que hoxe se move en torno a CIGA eh, en canto que a análise de por que, por que se dá a crisis económica eh, las, a análise sobre as consecuencias das políticas que están a promover por parte do dos poderes económicos e políticos e das respostas que hai que dar, é dicir, que xe, afortunadamente hai bastante homoxenidade en torno en torno á resposta e o que temos que facer como ciga. non?